E no que respecta a traída de auga do Umia, pois é certo que hai unha inquietud veciñal por a situación dos manantiales, das traídas, dos pozos que están baixo mínimos, non? E esa inquietud fai que, bueno, nas últimas semanas vexamos máis preocupación veciñal e nos cheguen máis propostas para que o Concello da Estrada faga un esforzo para poder chegar ca traída de auga do Umia ás parroquias que poidan beneficiarse dela, non? Originalmente esa obra foi pensada para eso e se lle deixaron unhas acometidas a cada unha das parroquias por onde pasa a traída e por onde pasa a canalización, e eu falei xa cos técnicos municipais para que empezasen a traballar na posibilidade de estender esa rede de auga, unha rede secundaria a todas as parroquias, ver o custo que nos supondría, ver aquelas parroquias que podrían ser beneficiadas e intentar empezar a traballar xa nas consellerías en buscar os recursos necesarios para poder facela. É unha obra moi ambiciosa, así como no seu momento a traída do Umia foi ambiciosa e se fixo para unha población de 15.000 habitantes, dos cuales unha parte importante está no casco urbano, pero outra parte importante poden estar no rural, e por lo tanto esa parte do rural temos que diseñala perfectamente e despois temos que conseguir a implicación da Xunta de Galicia e da Consellería de Medio Ambiente e de Aguas de Galicia para que nos axude a poder acometer esa inversión. É unha actuación ambiciosa, pero eu creo que debemos de loitar por ela en estes momentos, debemos de garantir polo menos o acceso de todos os nosos veciños a ter unha traída de auga pública e a ter coberta esa necesidade básica de todos os veciños da Estrada. Por iso é un obxectivo que nos marcamos agora a medio plazo e que eu espero que sexamos capaces de poder resolver no plazo de tempo máis razonable posible. Asador Parrillada Río Liñares. A partir das 7 da mañán danse desayunos. Todos os días unha ampla carta: calamares, polvo, langostinos, carnes á brasa, chuletón, croca, churrasco, solombo de boi, entrecot. Temos 10 variedades de tortillas e ensaladas, así como empanadas e postres caseiros. Ven a celebrar os teus bautizos, comunións e todo tipo de eventos. E ademais agora dispoñemos de salón privado para comidas familiares ou reunións de empresa. Agora, por comer ou cear no Asador Parrillada Río Liñares, recibe puntos para comer gratis. Asador Parrillada Río Liñares.